benvidos a sesión de tarde, a terceira sesión de coordenadas. Antes de comenzar, eh, queríamos agradecer a presencia de Ana Isabel Vázquez, que é a directora xerente de la Ciudad de la Cultura ou da Fundación Gallás, eh, que, bueno, que nos acollen aquí, como decía esta mañá, coordenadas é unha idea que está pensada para Santiago de Compostela, unha idea que agromou do Concello de Santiago e que eh, fomos eh, dirixindo pouco a pouco perdón perdón, estas cousas do directo é o que teñen fomos dirixindo para eh, recuperar uns antigos diálogos que se levaban desde 2004 a 2012 con dous dos últimos anos que se fixeron aquí nesta cidade da cultura e, pero adaptado as novas circunstancias. Mentre duren estas novas circunstancias, e moitas cousas van a quedar así, como a retransmisión en directo, a deixarlo colgado o streaming grabado, en fin, isto. Quería agradecer a presencia de Anisabel Vázquez a súa participación, a acollernos nesta casa, que é a casa de todos, e cederlle a palabra antes de comenzar coa sesión. Por Muchas favor. gracias. Eh, como directora asidente de la Fundación Ciudad de Cultura, un placer poder estar aquí en Coordenadas y agradecer pues, tanto a la Organización como a... a todas as persoas que fan posible este evento, como tamén as persoas que asisten, ven presencialmente ou ven a través do streaming, pois a súa participación nunha xornada tan importante. E ao mesmo tempo, pois, eh, disculpar a ausencia do Conselleiro de Cultura, de Educación, eh, Universidades e eh, o Secretario Social de Cultura, que estiveron ata o último momento intentando poder asistir, pero por problemas de asenda finalmente foi imposible. E, como decía, para a Fundación volver a compartir con a -ca Fundación Carlos Casares momentos de coordenadas, como xa ofixemos, fallanos, cos diálogos literarios, pois é un placer. Dende logo a relación con Fundación Carlos Casares e Fundación Ciudad de la Cultura xa vende longo, E para nos é un honor eh, decir que este ano cumplimos dez anos e que fai esos dez anos nos que houve un momento que a Fundación Carlos Casares pois, cedeu a Biblioteca de Galicia, que está xusto na Ciudad da Cultura e Arquivo, pois, uns importantes fondos de volúmenes, documentos e fotografías que son de altísimo valor e que, onde logo, estamos orgullosísimos de que estean en depósito na Ciudad da Cultura para que todo o mundo poida acceder a esa documentación e así por en valor tal vez máis a figura de Carlos Casares. É un placer compartir con vos este momento, como fixemos en anteriores ocasións e, e sobre todo, compartir momentos para a literatura. Desde hacia a Ciudad da Cultura temos un gran objetivo que é traballar na cultura e, sobre todo, na literatura tamén o facemos na biblioteca e arquivo con diferentes actividades. De feito, esta tarde vai a estar Domingo Villar falando de cousas de Castelao na, na, biblioteca e o facemos tamén a través das residencias artísticas. Este ano hai unha residencia literaria que tivo bastante éxito de acollida, onde haberá eh, xóvenes escritores emerxentes que compartirán momentos con xente xa máis consolidada e intentarán entre todos por crear un novo producto. E, en hacia a cultura está aberta sempre a cultura a todas as manifestacións artísticas, pero moi en especial as letras e as nosas letras, así que benvidos, benvidos ao Gallás, benvidos a estas xornadas e esperemos que se consoliden e que volvamos a ter en streaming, en directo ou presencialmente xornadas como as que hoxe acollemos. Así que parabéns a todos pola organización. Gracias, muchas gracias. Eh, vamos a empezar a xornada, a terceira, que tamén é especial, e ten a sorpresa de que vamos a incluir un mm, un videoensayo, que é unha peza audiovisual que lle encargamos a Ricardo Araujo, un novo realizador, un sobre realizador, eh, con absoluta libertad, e é a visión que ten de eh, dunha persoa nova de Vieito Iglesias. Vai subir o estrado, vai presentar esta peza magnífica, como vais a ver, e logo xa vos presento un pouco, se introduzco a moderadora, aos e aos, eh, ao autor, e ao crítico, e continuaremos. Moitas gracias. Por favor, Ricardo, nos podemos baixar. Sí, por aí. Boa tarde a todos e a todas eh, En primer lugar agradecer a Fundación Carlos Casares por ter organizado un acto destas características no contexto que vivimos eh, por apostar tamén por los contidos audiovisuais por, por o streaming por por este tipo de pezas que creo que teñen moito sentido eh, A idea principal era un pouco repasar a vida e a, e a obra de, de Vieito eh, cousa que semella complicada, nunha peza de duración que estamos falando, non, de pouco máis de 10 minutos. Entón, eh, a miña idea principal era tratar de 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 ser o, mai, o, o maior fiel posible a a súa persoa, em eh, e un pouco reflectir eh a súa personalidade que coñecín eh nunha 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 mañá de de fai unhas semanas eh, atopei unha persoa coa que non só so compartía apelido, senón que eh, eh, somos originarios do mesmo barrio, da mesma cidade de Ourense, do barrio da Ponte. Eh, entón, desde ese principio, eh, bueno, eh, un vínculo que non, non, non hai nunca. Non? Eh, entón, eso, pola miña parte, eh, na montaxe foi complicado, porque foi unha conversación longa, eh, como veredes é un gran, un gran conversador eh, e foi difícil saber que quitar desa conversa que mantiveron eh, en fin, tratei de ser o, o máis fiel posible, o máis respetuoso ca súa obra e ca súa vida e nada, deixo vos ca obra e espero que, que vos guste Hai unha escena moi bonita que me Taches de cando marchou que estaba nun balcón, si, sí, sí, claro. que sabía que, que marchaba mm -hmm. e puixiche a cantar e choraba ao sí, mesmo tempo. Si, sí, sí. a, a, eh, eh, sí. sí. a ver, eh o programa foi que está sí. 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 eh, está en Ourense, pois a miña nai un día día estando pues a tallar a escultura diso, mira, bouo marchar. Pero que eu como non acreditaba moito, non me me nada o tema, tema non? Sí. o que, mayor, incluso la que no, pensaría no. que <laughs> que debería <laughs> pero eh, logo, cando marchou, marchou si que xa me sentí certo desconcerto, pero como quede ainda con meu pai meu pai, marchamos pa aldea cos vos, e sí. estuamos ali un, un par de meses, meu pai todos os días me levaba a dar unha volta por o, o, o lombo, non? Sí. por o contorno como, como fai na película esta de John Ford de que verde era o meu val un clérigo cun rapaz que está sí. impedido nun accidente e tal, entón, claro para min era moi ameno aquelo, porque era iba a salir, ensañabache unha de repente un macho de perdiz que se levantaba e tal, eh, bueno, entonces estaba estaba distraído e non sí. di, non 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 tiña sensación de de orfandade que tal, sí. pero de repente meu pai reclámalo, ¿no? efectivamente, consigo o traballo e non tivo valor de decirme que marchaba. Sí. Porque se así, si, miña nai si tivo valor de dicir, sí. pero meu pai non porque ay, meu pai ten moito menos coraxe moral, digamos sí. mi anai, si nai, ten. Por eso ela era pioneira, iba primeiro, non? Entón, eh, ele simplemente desapareceu. Un día, eh, marchou como se fraxou a, a partida, eu estaba esperando por ele, entón a miña aboa tampouco tivo valor de decirme que non ia volver. Pero unha veciña, unha veciña, Díxome mm. dixome, mira, eh, é eh, que a tua aboa non se atreve a decirxo tal, pero eh, que teu pai non vai volver porque marchou coa tua neta. Entón, claro, aí sí que xa e me quedei desconcertado. Sí, veo... Eh, entonces o entonces o que pero curiosamente a reacción inicial foi, había unha regadeira, destas de unha regadeira, non, que sí. de regar as plantas, que a regadeira se lle se se lle falas ou cantas é como un falta sí, voz, si. Si, fai eco, sí. Entonces, pois, pues, collei unha regadeira e como se fosse un cantante de orquesta, pois que cantei dos Alí a mellor unha peza daquelas que se cantaba naquela época, que era que era que era a salsa del pomodoro ou unha destas. Entón, o sea que pode defenderse do pode, da textura, non? Da textura, non? sí, claro, é unha forma de, de o sea que naquele momento Tu tiñas 5 anos. Tiñas 5 anos. 5 sí. anos. anos, sí, 5 anos, sí, cinco. galego o primeiro que li, así como tive, tive sorte co, co primeiro libro de literatura tal que foi ella do tesouro de Stevenson, sí. tive sorte con Stevenson, en galego tamén tive sorte porque o primeiro libro galego que li é As <laughs> Eh, que o lín con 16 anos xa ou 17, eh? non me acordo xa, eu sei que era en sexto e como eu empecé en sexto con 16 pero xa en xaneiro a medio do curso con 17 xa non me lembro se o lín eh, con 16 con 17 pero antes do, eu antes de, de ler as o único que era en galego que eu, que o teño dito por aí en algunha conferencia eh, que digo, a ver, recordo unha vez que fun con Santa Marina a falar Eso, era no, eso de si queres fiado Exactamente, si e, que eres... o único que leen en galego antes dos hace anos foi unha lenda nun cinceiro, nun souvenir que comprou a miña tía, unha tía miña sí. non a, a, deste libro outra a, que, que é a miña tía María Xeorxina non a outra que era a Mélia Filesina entón, eh, é unha Unha, un cinceiro que dicía amigo que non dá e coitelo que non corta pouco importa. Entón, eh iso é todo toda a literatura que que sí. que era. Entón, a claro, para min a Esmorga foi outra outra outro, outro fastio tremendo porque parte... bueno, eu, eu creo que a Esmorga late en toda a tua obra, eh claro. quero decir a claro. a a influencia de Blanco Amor eh persistente, non? Eu creo. Si, sí, Eh sí, é unha referencia constante sí. porque eh... inda que tes o teu mundo propio, non, sí, pero, pero compartíamos o Pero eu creo que que Blanco Amor, non sei se está aquí. Vamos, non vamos sei a... se si está aquí sí, hay, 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 de, hay algo medicinable. Aí hai hai algo aí, sí. aí si. o Lonxe bueno, non? Sí, sí, bueno, hai de Santolonxe e hai de Asmorgas e hai unha e hai incluso unha edición que publicou Galaxia de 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 de, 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 los, de los miedos. Ah, si, sí, eh, los miedos, si. Sí, miedos que sí. publicou Entón, pois, eh, encargaron a min a, a, a edición. A, encargaron un epílogo. Este, este é ah, unha, un epílogo. Este é unha edición que fixo, editou, eh, durou, po, só ten ou libros, non? Pero ten, entón, a, Mayor, sí. de, é xa... O Mar Que para pa vender, supostamente, pa, sí. en o mundo castellano parlante. Entón, aquí encargaron, encargaron, un epílogo. Entón, eh, un epílogo a, a los miedos, non? Que... Que, bueno, que que aproveitei, non é o mundo de non é o mundo das morgas, o mundo das morgas é moito máis familiar porque é o mundo sí. urbano e aquí o que fai Blanco Amor é sufrir un ataque de pacitis, digamos, non? É intentar escribir unha... unha novela de paz o estilo de Pardo Bazán, o estilo sí. de o estilo de, de Valle-Inclán e tal, entón... pero bueno, ten de todas formas aparece o, o... no mundo dos criados, que no mundo dos criados e tal mm. aparece aparece o aparece o mundo de noso, non? O mundo máis auténtico de. E ademais ten unha vantaxe que foi escrita primeiro porque empezou a escribir, a... primeiro fixe unha versión en galego e despois tirouna e outo ou traduciouna. Sí. E, e está mandado na mandou unha o premio o premio deste de como se chama o premio o Nadal, non? O que había O Nadal, sí. sí por aí. Por aí quedou en segundo lugar ou terceiro, quedou finalista. Pero bueno, eh aquí lle escriben unha unha cousa que é unha homenaxe porque eu a Blancomo sempre lle ti ben. cando, cando dedicas un dos teus libros son o mellor narrador galego o mellor escritor galego morto o mellor galego, escritor galego morto é por, é por eh, Blanco Amor nacemos demasiado tarde para a aldea e demasiado cedo para a cidade. E, eh... e vivimos no limbo ese, non? E hai unha especie de limbo, non? Claro. Porque bueno, pero que eso, a, aldea, claro. a cidade está pegada a, a aldea, non? Si, sí, pero si era, a ver, eh... pero si as cidades nas que non vivimos eh, eran as dúas cousas un tempo, quero dicir, sí. que, que eran as dúas cousas un tempo, había, había no barrio da ponte onde vivía, pois pues había, era urbano, porque había, por suposto, garaxes e eh, automóviles, non? E, eh, e eh, tal, pero eh, tamén podía haber unha viña polo medio, había unha, unha señora que recollía as lavaduras das casas eh, e cebaba coes un porco e eh, tal. Eh, eu recordo ainda ver o último carreteiro de, da ponte que era o Robales, que era un señor que viñera da, da, de Castela, non? que era un maragato que andaba con cabalo e xa, xa convivía co 600. co... Sí. O sea, que non, eh, non, vexo eu <laughs> o, o a, a suposta separación de mundos Eh, si sí, o mellor é un falso dilema. É un falso dilema porque a ver, sí. como pff, eh non sei, eu todo todo ten que ver co problema de da etique, do, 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 do dos complexos, do das, das etiquetas, dos estereotipos, non? Porque claro, se si tú crees que hai xente que cree que que o mundo eh, rural é un mundo de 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 ruminantes, non? De hmm. onde non se distinguen as vacas dos paisanos, non? Hmm. E, e tal. Eu muda... Entón, entonces sí, eu recordo unha vez que que algún crítico literario galego, do que non lle poño o nome, falando de escoitando dialogar ou falar os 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 labregos que falan na nun relato meu que se chama que se chama Lenin, non? Sí. Eh, que bueno, eh que que evocan a memoria de da época da guerra, un, un de d'un lau que é da, da división azul, dun sí. outro e tal. Entón, fa unha serie de reflexións eh eh el entón comentoume, dice, bueno, pero os labregos non falan así, porque eu conozco a aldea e non teñen esta espabilación. E, entón, a mí eso asombra, porque eu, eu, escoitei labregos, hai, conocín labregos, burros, panarras, como dicimos ali, sí. e, e burros presos pola cabezada, <laughs> pero conocín algún labrego moito máis listo que o crítico literario que estaba eu falando, non Sí. Entón, o gran problema é que hai xente que cree que é un problema de título. Entonces, ese mismo eh, só a, decir, a xente sí, a xente sí, non sí, é sí. capaz de querer unha cousa que para min é esencial, e é que o talento e a inteligencia e os talentos que importan son milagros que acontecen, eh? Non son nin non teñe nada que ver nin coa nin coa instrución. A instrucción pode potenciar, pode tal, ten mm. pero non teñe que ver nin, que a instrucción, nin coa de, nin coas industrias, nin coas industrias culturais, nin con nada. Teñen que ver co que co co, co acontecemento é, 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 un, é un milagro que, que acontece xa está entón, si, sí, pola, polo tanto pola ver un señor nun, no, no fosco sul de Estados Unidos ali no medio da polgueira de, dos, da, daquela, dos Estados Unidos do, do sur derrotado e demais como Follner que traballa nun traballo miserable que consiste en alimentar unha caldeira de calefacción sí. de noite é que se é que todos os días se pon se emborracha con con whisky, con melaza. e mm. tal é que é que utiliza como argumentos eh contiños que escoita por ali, o mellor escoitou un contiño nun burdel de dunha rapaza que foi violada nunha palleira e tal, sí. entonces escribe santuario, non? eh, sí. que é que faz con todo eso, porque iso é o importante. O importante non é donde onde viviches, senón que faz con todo eso, non? porque incluso pode dar o caso de xente que non, que non, que non lembra nada eh, nin da súa infancia nin de, porque antes ti dicías que efectivamente a parte da súa infancia, pero hai, hai xente que non lembra nada por exemplo, Julian Barnes dice que faz cando eh, examinas a túa infancia e non encontrar nada bueno, para mi é un misterio que faz, mm. eh, supoño que se si non encontrar nada na túa infancia eh, de momento, ainda que seas un gran talento o probablemente a túa literatura sexa triste <coughs> fingers. quería agradecer primeiro nada a Ricardo Barujo por este magnífico esta magnífica peza audiovisual que eu creo que a todos os que estamos aquí nos gustou bastante e xa queda como unha peza destas novas novos diálogos literarios e quería antes de dar paso xa ao autor ao crítico e a nosa moderadora quería eh, agradecer a Mercedes Rosón como antes agradecín a Ana Isabel Vázquez, eh, bueno, somos moi pesados traendo aquí a xente, é verdad, pero é o que temos que facer porque hai que ser agradecido. Eh, Mercedes Rosón é consellera delegada da área de cultura e de outras máis do Concello de Santiago e, eh, como antes comentei, foi o Concello de Santiago o que eh, xerou esta idea de uns diálogos literarios para Compostela. Eh, por eso a temos o xequía, simplemente lle paso a palabra para Nada, para que teña todos os nosos saludos. Bueno, antes de nada, pedir disculpas, pero eh, tiña antes outra cousa que facer eh, que se foi demorando e eh, eh, perdón polo retraso. Eh, aseguro vos que, que, non son, que son tremendamente puntual, sempre préstame chegar con tempo e eh, sinto pois, pues, ter fraccionado, interrumpido e alterado o programa que tiñades para tarde nada. Eh, Darlle as gracias a Fundación Casares por facernos partícipes deste proxecto aquí en Compostela, a facer a facer participa a cidade de Santiago de Compostela nestas coordenadas, esta reflexión tan importante que, que está desfacendo eh, estes días. Non? Felicitar ao meu veciño Vieito, está aí Mercedes, remata este documento fantástico de Ricardo ca, ca perspectiva da, da cidade dende, dende o privilexio de vivir onde, onde vive, saudar a Malores, a miña prezada Malores. E, e nada, sei que, que a relación ca Fundación Casares dende dende o Concello de Santiago vai a ser fructífera no presente ou no futuro, polo tanto, pois espero que que isto sexa o principio de moitas cousas. Nada máis e moitísimas gracias a, a todas e a todos e, por suposto, pois tamén darlle as gracias a, a Ciudad da Cultura, a súa directora xerente, por la súa xenerosidade. Temos unha relación entre as dúas cidades eh, permanente, xenerosa e, e, e moi é moi cercana, non? Sempre eh, proxetos comuns e, polo tanto, creo que, que nestos tempos que, que corren, que son tempos complicados, moi comprometidos, de moitísimas dificultades, facer as cousas partilladamente é totalmente imprescindible. Aquí estamos a Fundación Casares, que é a que promove e nos impulsa a, a participar, a Fundación Ciudad da Cultura, e o Concello de Santiago, representado neste caso por mi mesma. Nada máis e moitas gracias. Gracias. E, sin xa perder máis tempo, vos deixo con Malores Villanueva, que vai ser a nosa moderadora, eh, coautor, invitado, vieito Iglesias e con Paulino Vázquez, que eh, vai ser o crítico lector do noso autor. E eh, simplemente adiante. Mm. Boa tarde, amigas e amigos. Nesta nova situación a que aínda nos estamos a facendo, pois temos que saudar os presentes, pero tamén os que nos ven a través das, das pantallas dende de distintos lugares. A todos e a todas nos convoca hoxe a figura do escritor Vieito Iglesias, nestes diálogos literarios de, da Fundación Carlos Casares. As coordenadas da literatura galega teñen marcado o lugar destacado de Vieito Iglesias. No vídeo, el dicía, el apostillaba que eh, Blanco Amor é o autor galego morto máis importante para, para ele eh, de seguro para, para case todos os que estamos aquí, verdade? Pero se temos que destacar un autor galego vivo, tamén de seguro moitos coincidiríamos na figura de Vieito Iglesias. El dicía que xa chega a esmorga con daza seis, daza sete anos. Blanco Amor está presente en toda a súa obra de alguna maneira non son a súa obra escrita, non outros proxectos como ese asesoramento lingüístico que fixo para levar a, a novela a, a gran pantalla non? que alevou Ignacio, Ignacio Villar con, con tantísimo éxito. O igual que Blanco Amor tamén, eh, o espazo de Vieito é Auria, é Ourense. É certo que Vieito, ten outros espazos nos seus relatos e nas súas obras, algúns incluso afastados. Vieito, ademais, é un gran viaxeiro, é unha persoa que, que lle gusta eh, descubrir outros lugares, pero eu creo que, que, que os que somos lectoras e lectores de Vieito, se, se pensamos na súa obra, pensamos en Ourense, pensamos moito nese barrio da Ponte, da que falaba eh, tamén eh, Ricardo, eh, e pensamos nesa infancia que el tivo, nesa adolescencia, que lendo tamén as súas obras, no seu caso, creo que non foi triste, que a recorda e que, e que a recorda con, con agarimo, nas súas obras hai moi tumor, por exemplo, como na, na última, non? Eh, entón, a diferencia do que decía aí, pois podemos saber que tivo unha infancia eh, que recorda e que ademais nos amosa a través das súas, das súas obras. E ese é un ourense eh, que o mellor os que non somos. Aquí hai dous ourensans, eu non son, eh, pero, pero é un ourense que, que é moi vivo, o mellor en contra da imaxe que, que temos hoxe non da, da cidade, eh, xa digo, sen ser eu eh, moi experta na cidade, pero, pero sí que hai ás veces unha idea de decadentismo que na obra de, de Vieito non está. É unha cidade viva, ese mundo dinámico, popular, que nos recorda tamén a ese mundo que retratou un dos autores que tanto lle gusta que Pasolini no, no cinema, non? Eh, non só está Ourense nos relatos, senón tamén nun magnífico libro que é o Ouro de Ourense, con fotografías de, de Xulio Gil, no que recorre a cidade, a historia, a literatura, eh, a paisaxe, a paisanaxe, Pero, como dicía Mercedes, pois eh, estes son uns encontros literarios en Santiago. E o certo é que, aínda que temos aquí dous orensans, un de Vilanova dos Infantes e outro do barrio da Ponte, pois eu creo que xa o mellor xa son máis picheleiros, non o sei, logo mellor poden non lo dicir se se senten picheleiros ou orensans ou é compatible en todo caso, non? Eh, o certo é que as veces que eu coincidín con Vieito Iglesias sempre fala de Ourense e sempre recorda historias. Eu lembro que a primeira vez que, que tiven a sorte de estar con el foi no premio Blanco Amor e logo unha das cousas boas de algúns premios é que se vai xantar. E, eh, en aquel xantar eu quedei fascinada Eh, tocoume a carón del e pasouse todo xantar contando historias, contando eh, recunchos da cidade, anécdotas, persoas, eh, e eh, creo que tamén é un gran contador de historias, alguén o dixo aquí. Creo que en él se, se fían moi ben ese mundo popular, el criouse coa súa aboa, cos seus avós, pero tamén toda esa bagaxe que el ten, unha bagaxe cultural que está na literatura, pero que tamén está no cinema e que tamén está na música. E todo iso, eh, todos eses ingredientes fan que sexa un gran conversador, como xe teremos oportunidade de, de disfrutar. Un gran conversador e un gran escritor, de novela curta, eu creo, non? Que o xénero, o relato, ou a novela curta, non que, quizáis, el se sente máis a gusto, ainda que transitou vías secundarias, como a poesía, non? Que, eh, bueno, tes un, un libro de, de poesía, por suposto, o xornalismo, porque durante moito tempo, pois tamén, eh, ler nos xornais, non? Pero, fundamentalmente, eu creo que é un escritor é un mestre no xénero curto. Manexa esa perfección nesa media distancia. É eh, algo que, que, que bueno, descubriu ou que veu moi ben Carlos Casares. Oxe, estamos aquí convocados Pola, pola súa fundación, el conta como misourense parte dun primeiro relato longo, que era Luanda, e que despois Casares o anima, digamos, o incentiva, eh, como incentivou noutras ocasións, como a súa incursión na literatura infantil e juvenil, o anima a escribir tres relatos máis para ese libro xa mítico, eu creo, que misourense, non? E nunha época na que o xénero da novela negra non estaba de moda como está agora, porque é certo que agora pois hai un boom da, da novela negra, pero Vieto Iglesias sempre escribiu o que quixo e o que lle gustou. E, en aquela época pois fixo esa, esa incursión, e, eh, con con Nespereira, non que logo vai volver a recuperar no no seu, na súa última novela eh que Guías caninos que publicou coa editorial Aira e que voa recomendo. Se se xa leestes es mi Sourense, se non oxe temos que recomendalo todo, pero pero onde volve a aparecer Nespereira, aínda que xa como un personaxe moi secundario, e creo que aí hai outra característica de vieito que mm, vemos pasar o tempo, non? Eh, como eh, a través da literatura vai nos mostrando ese cambio acelerado que viviu Galicia nas últimas, nas últimas décadas. Eh, toda esa literatura, logo nos contará vieito, eh, bebe da realidade que el logo eh, filtra, que logo traballa, que logo ficcionaliza, pero gran parte desas historias, incluso as veces as máis inverosímiles, como ten contado algunha vez, parten das realidades. Eh, el enxoupa, se recorda esa realidade que logo ficcionaliza. Eh, a min, eh, o fío do, do vídeo que contaba que, que súa nai, eh, pois marchou cando el tiña cinco anos, creo que, que vi no, no, vídeo, non? Chámame a atención eh, eh, quero poñer aquí sobre, sobre a mesa as personaxes femininas de, de Vieito Iglesias. É certo que na última novela non, non hai grandes personaxes femininas, pero, pero na súa literatura son mulleres fortes, empoderadas, eu creo que, que aí está un pouco o que contaba de súa nai, non? Súa nai é a que primeiro emigra. Eh, conta tamén, non no vídeo, pero noutras ocasións, unha cousa que me parece maravillosa, que como súa avó antes de casar foi investigar o seu futuro marido para ver se pagaba a pena ou non casar, non? ou como unha tía súa tamén emigra a Venezuela, despois marcha a Francia e logo finalmente a Casablanca. Eu creo que ese mundo de mulleres eh, decididas está tamén na, nas obras de Vieito. Hai moitas liñas que seguro hoxe eh, Paulino, vai, como gran lector que é, vai eh, tirar, vai debullar e, e vai nos poder, ademais, responder vieito que non só é eh, escritor, senón que eu tamén creo que, que temos de que recoñecer o gran traballo que fixo de traductor, porque posiblemente moitos de nós leemos a Sherlock Holmes eh, da man non? De, de Vieito Iglesias, que, por certo, volveríamos outra vez a Casares, non? Que, que, que confiou nel eh, para, para esas traduccións. Entón, en Vieito hai moitas liñas, eh, non só a de narrador, que quizáis é a máis eh, coñecida, senón a de traductor, a de contador de historias, a de, a de historiador, por suposto, non? Porque porque historiador eh, non son algún dos seus ensaios, senón pois, de profesión, non? exerceu E, e hai moitas liñas interesantes das, das que tirar en todas as, as súas, os seus escritos. E, e para falar diso temos a, a Paulino Vázquez, que, que como todos tamén sabedes, pois é, é poeta, Agora tenos un pouco abandonados, eu non sei se, se escribe ou non, seguro que sí, pero pero foi pois un dos grandes poetas dos 80 nese boom da poesía galega alrededor de Dorna que este ano cumpre 40 anos e, e de, de Grial publicou pois eh, seixo de desfacero entre os dedos, aquí podían ser os pés da Arxila, arcaico tempo que respira, e tamén fixo a edición da obra poética de Eusebio Lorenzo Baleirón, compañeiro de xeración e, amigo de Paulino. E ademais, pois, como digo, é un gran lector que, bueno, ainda que non se prodiga moito, polo menos temos as redes sociais que si nos permiten saber do que, do que fai do que, e do que le e que é unha, unha persoa eh, con un gran saber e tamén da obra do, do seu amigo e do seu compañeiro Vieito Iglesias. Eh, eu non podo estar máis que agradecida de aveiral ah, os dous e eh, eh, unha das, seguro, das características de Vieito que todo o mundo repite é eh, eh, o, o seu galego, non? a súa exquisitez lingüística unha riqueza lingüística que non só está na escrita senón que tamén está na fala sí. e eh, por iso pois reparade, hoxe seguro que aprenderemos, é eh, mellor que o bolo conte que vos o escoitedes. Así que, cando, cando que irades. Bueno, seguindo o fío do, que, do último que dixeches, eu preparando onte unhas papéis eh, creo que o primeiro que me remarca e que teño que remarcar, e o primeiro que que remarcar ao falar de Vieito Iglesias, é o idioma deslumbrante que ten. Claro, a crítica ten destacado a lingua, pero isto ten que ser un síntoma. Se si destaca a lingua del, é porque en xeral a lingua non destaca. Entón, o normal sería que se un escritor traballa moi ben ca lingua, todos os escritores traballaran ben coa lingua, en maior ou menor grado, non? Pero Vieito destaca, e tens, e tense destacado eso, e claro, eu dúas notas sobre a lingua e literatura de Vieito, e se si queredes cortamos, eh, quero dicir, enfiamos para non falar eu todo, non? entonces eu apunto isto, primeiro, sobre a cuestión da lingua. Eh, en xeral xa non hai linguas relevantes, as linguas tenden a neutralizarse. Eh, o discurso político, o discurso periodístico, os media, eh, fan que xa non haxa posibilidade de recoñecer unha lingua que sexa visión do mundo, senón que sexa pragmática, simplemente. Non? Entón, non hai recreación nas metáforas, nas comparacións, no xeito de ver a vida. Non? Hai unha especie de neutralización tremenda das linguas. Isto non só lle pasa a literatura galega, sino a española e, en xeral, as, as literaturas que coñecemos. Non? Xa non é imposible falar na lingua que falaba Shakespeare ou San Juan de la Cruz, por exemplo. Non? Eh, a este respecto hai un crítico moi interesante, Norzal Fray, que fala de tres fases na, na historia da, no, no movimento da, da lingua, non? da linguaxe. É fala dunha fase metafórica, no sentido de que todo está, perdón, sí, metafórica, no sentido en que todo está cheo de deuses, nunha fase metonímica, no sentido de que algo é deus, en unha fase pragmática ou democrática, no sentido en de que deus é un postulado da razón práctica. Non? Entón, Vieito, móvese no lado poético das cousas. Non? En Vieito todo brilla, todo está cheo de matices, hai sensacións, hai cores, non? hai mundo, eh, claro, eh, o problema co que se encontra o, le o lector usual é que ese mundo lle resulta remoto. Non? A mín recorda a como fala a miña nai, non? os vellos da miña aldea, pero non é que se xa galego rural, é o mundo que temos. Pódese utilizar incluso notos registros, é dicir, os místicos españoles do 17 tamén fan uso, uso do, do, do español popular, non? E eh, tamén vieito se usa, se, se, eh, usa o plano da abstracción, por suposto, non vas falar, falar solo eh, un galego, digamos, popular. Pero está manca, están mancados os idiomas por a relación que os homens establecen entre eles e as cousas. E hoxe en día sería moi importante ver como este capitalismo killer está transformando a linguaxe en vez de recreación e xeración, en simplemente ordes de sentido práctico, como, por exemplo, a publicidade. Non? Entón, se si queredes apostigar sobre eso algo... Sí, bueno, a ver, eh, efectivamente, hai, hai moitos tipos de escritores, mesmo hai algúns que escriben nunha linguaxe non cloreada, non, dicir, non marcada, e eh, eh, conseguen facer unha grande obra. O exemplo máis claro sería Pessoa, que algún exagerado ten dito que todo o seu léxico cabe nun papel de fumar, uh -huh. eh, no entanto, bueno, pues é un poeta interesante. ¿no? Eh, pero, efectivamente, eh, eso, é, eso é, un, eso é un, debate. Non? Eh, podes elixir un, un, idioma máis coloreado, menos coloreado, eh, máis, eh, máis popular, máis abstracto, etc. Pero, o que ti comentas é un problema que non afecta só a literatura, senón que afecta a todo o mundo contemporáneo, e é que a, os medios de comunicación teñen reducido eh, a sociedade, digamos, mediática ou do espectáculo ten reducido eh, a linguaxe de, dun individuo corrente a, non sei, 1.500, 2.000 palabras isto é o que, é o que, o, eh, o que o, cando un dicionario escolar normal pois pues, ten, ten moito máis non? Eh, eso quere decir que, que houve unha reducción drástica da, da palabra eh, que ten que ver que ten que ver eh, co triunfo da, da, do espazo sobre o tempo, da, da sensación eh, sobre a memoria, eh, da imaxe eh, sobre a palabra, no? ten todo isto eh, eh, da como resultado pois eh, unha especie da fase ou de, de unha reducción ou un uso da, da lingua no nivel eh, conversation, digamos, no? eh, que, que é o que fala todo o mundo, fale o idioma que fale bueno, eso ten certas ventaxas desde o punto de vista económico porque dependendo da, de, dependendo da, de, do que queiras do que queiras obter non? Si, para o mundo, digamos eh, turístico eh, que vivimos actualmente da economía de eh, de desplazarse, de sair un fin de semana de ir a Roma, volver e tal pois pues efectivamente eh, casi chega co nivel de conversation ¿no? porque ao fin e ao cabo tens que falar con camarero Te, ou con, ou con, pero non, non falas ni non escoitas ni sequer un, un paisano que está ali be, ou, ou nin o barrendeiro nin a, eh, eu, eu a última vez que estive en Roma e eh, que estaba, antes estábamos falando con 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 valores deste deste asunto, pois pues, encontrei todo aquilo eh, turistificado a un extremo terrible, non? Me eh estetuando no, no cementerio católico do Testaccio que o único que había eran os cuantos gatos e algún turista protestante, que como ali está enterrado o Xele e, e algún comunista, porque tamén está a Gransi, non? E tal, pero o resto era un, era un barrio eh, silencioso, pero claro, eh, o resto de Roma é, unha cousa tremebunda, non chega salía a, a, a o que é a Roma turística, pois pues, a Fontana de Trevi, e aquelo pois, pues, é, un, é unha marabunta, eh, eh, onde non se pode falar de outras cousas, porque, porque hai, un, hai un ruido ambiental espantoso, e a única figura reconhecible que encontrei foi, estaba lle comentando, a unha mendiga eh, que, que, era a mesma que había seis anos antes, non? que era unha rapaza impedida, como a min, pero que en lugar de andar con caixatas, pois eh, desplazase nun patinete. O sea, que vai, vai montada nun patinete e impúsase con a máu metida nun guante. Non? Eh, bueno, a ver, aí é a primeira vez que a vin que fora, na, vez, na, na visita anterior, pois chamara má atención porque a rapaza ao verme pasar con coas casetas deulle parecer un medio de locomoción impresionante eh, para ela e quedou quedouse quedoume mirando con os ollos que me que me deixaron eh, que me mancaron en certo modo, non? Porque porque eh, entón desta vez pois como volvín a ver é eh, como non lle dera a esmola da, desta vez fun e dinlle as a, a dúas veces, non? A da, eh, pero eh, pero claro, o o que me apetecía realmente, o que me apetecía realmente era era recitarlle un poema de Mario Praz que empeza dicindo tu, sei per me con mi unadalia, non? Pero claro, eh, Mario Praz comprobé en Roma que non o conocen nin os taxistas. <laughs> eh, quixen ir ao o, o, palazo onde votou o home e os últimos anos da súa vida na, que é o palazo Ricci eh, e ninguén sabía onde estaba o palazo Ricci. E eh, mira que Mario Praz é o protagonista da película Confidencias de Visconti, que é unha que é unha onde hai un, un, un profesor, bueno, o profesor máis importante, o que máis o que máis sería en Italia da literatura inglesa e ademais o que máis sería da literatura romántica e o autor dun libro fundamental sobre o romantismo que é A morte a, e a o demo a carne e a morte, non? Me parece que é o título. Bueno, entón, eh, digo, bueno, pois eh, claro, efectivamente o problema de vas a Roma, pero eu vou a Roma a ver se me encontro ca Capela Cornaro, por suposto, co, co Arte, pero tamén vou a ver se me encontro co, co lugar onde Pasolini e fixo a foto que sale que sale na, en visor, na, edición de As Cinzas de Ganshi, ou, ou se me encontro con un fotograma dun, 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 das películas de, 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 Roma, de... de De, Fellini non? Mm. eh, pero todo iso pues, pois, eh, todo iso desapareceu porque o que, o que hai ali non é xa a memoria de Roma nin o que pasou en Roma nin o neorealismo italiano o único que hai é o presente absoluto e o presente absoluto pois é, é unha, unha recua de turistas é un señor de, un señor de, do, creo que era do Paquistán que tiña unha habilidade extraordinaria para pelar as castañas asadas fastía un urbullotes artísticos que me maravillaron realmente non? É, pero claro, é, eu non, non, nin el sabe nada e non sabe que é un sonido nin pode sabelo, e eu tampouco, o único que temos en común é que eu participei no Urmagosto de, um de Ourense e entón en que eh, doi en mérito a maneira que teño o de pelar os bullotes no? eh, fora deso, pois pues, eres unha especie de alienígena de eh? extraterrestre reducido a linguaxe al 1500 palabras que falamos antes eu creo que malores No, no. eu creo que non nos damos conta ainda do do proceso de igualación e É de indiferenza, non? Eh, en xeral nos idiomas, quero dicir, todos recordamos frases como me llama poderosamente la atención, <laughs> non? Sí. Pero nin di, ninguén di onde il vai cando alguén se refire a algo que pasou hai moito tempo, non? Podes dicir, pasou hai moito tempo, hace moito tempo que, pero onde il vai, que o propiamente galego, non? Hai certo pouso de nostalgia nesa frase, Non? Entón, bueno, é como esas moitísimas, non? Nunca il entrara, nunca nil choveu, o tempo vai a paso de boi. Eu creo que estamos perdendo capacidade de metáfora e de comparación por o ritmo en, tolo, eh, extraviado dos tempos nos que vivimos, non? Entón, eu non sei, a mín teme pasado eh, a maneira de falar de unha aldea coa xente, sobre todo coa xente bella ou coa miña nai, é un mundo novo, é, un, é outro idioma. É outro idioma. Ali as cousas mirran como a charoubía, os rapaces pequenos andan como moixo tortos. Eh, son todos referentes do mundo animal, do mundo vegetal, do tempo, non? Entón, eso a xente en xeral xa non o percibe. Entón, eh, Pessoa pode ser un poeta interesante, pero un poeta na medida en que é un lóxico, pero non hai sensacións. non? entonces a mí dá unha sensación de que vivimos nun tempo desvirtualizado, espacializado, onde predomina o pragmático. Entón, a primeira virtude que recoñezo na literatura de Vieito é descubrir que a, lingua, que a, que a literatura é sensación, é a ístesis. É dicir, eu sinto. Non? Entonces non sei, a min dame unha sensación de asepsia ver que nunha novela a, a unha carreta se lle chame vehículo, na idade media. Como ve posible eso? Non, non sei. Si, sí, bueno, a ver, hai un problema, eh, hai o, o que este lle chama o efecto, o efecto de Eurídice, non? Que é que eh, a, a lingua ten un dos efectos que ten é arrastrar o pasado con ela, non? Entón, como estamos falando de dun mundo en que triunfou os pazos sobre o tempo, eh, pois o pasado, de certo modo, resulta abolido. Porque, claro, efectivamente, se eu agora pronuncio unha palabra, eh, a palabra queila, por poner unha palabra rara, non? destas que... Eh, rara, rara digo para a maioría, tamén é unha palabra familiar. A queila era o, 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 pó en suspensión, a fariña en suspensión que había nos muiños. Non? Eh, eu non recordo xa os muiños d'auga, pero si sí recordo os muiños eléctricos, porque, ademais, O ao pé da casa do meu pai pois, había un muiñeiro non? E, e claro, eu, de neno pois, iba ali porque era un lugar ameno onde había moita xente que entraba que saía con, con burros con, con fardicas e ou, salir as moas do muiño e tal, bueno E, e ali estaba efectivamente un o farelo todo un aquilo todo era moi insano lógicamente porque estaba estragando mm. o a queila, eh? que é unha palabra que vende a fécula latina, pero que que despois de, de anos de, de, de uso, pois pues, acabou en Keila. Pero, pa min, se eu pronuncio a palabra Keila, eh, automáticamente vou a ese muiño en concreto, no? Eh, que é un espazo que, que parecerá arcaico, pa, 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 porque é arcaico, xa non hai eses muiños, no? Eh, pero a vez eh, é tamén contemporáneo, porque, porque un ese muiño, esa Keila e esa, ese en suspensión, eh, que enfariñaba as paredes, enfariñaba tamén un póster que había na, no muiño que demostra que eh, xa o tempo existía o nacionalismo banal eh, e é que ali o muiñeiro daquela aldea tiña eh, na parede eh, un póster enfariñado cos heróis que gañaran a Rusia en o ano 1964 a Eurocopa de España. E, <laughs> e eh, entón, se eu pronuncio a palabra Keila, ven ma cabeza Iriba, Revilla, Olivella, Calleja, Foco, Fustea, Mancio, Pereira Marcelino, Suárez e la Petra. Non? Eh, benme, benme o mundo, o, todo o mundo eh, aquel eh, franquista non? Do, eh, donde xa existía a España dos balcones e das banderas, non? Que, que era en esta forma, non? pa min que era un rapaz, Pois que encima non viro o partido por televisión e non tuve unha ocasión de ver o, a fazaña de, de Marcelino marcando ali de, de cabeza pero claro, para pa min aqueles heróis pois eran o nation, Building era un edificio nacional non? É, é que entón eh, Naquel mundo a vez arcaico estaba tamén presente o Estado, os asentes semióticos do Estado, que dirían os, que dirían os teóricos dos polisistemas, eh, e eh, todo me ven a cabeza pois cun, se pronuncia a palabra queila non? Eh, por o efecto ese de arrastre que ten o idioma non? entón, eh, sí, eh, min o idioma é unha forma eh, de, de traer a, a, a actualidade pois, eh, o, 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 todo o tempo recobrado digamos, é un, é un mecanismo prustiano eh, moito máis eficaz que as, que as madalenas non? Eu, a, eh, tamén é un recurso cinematográfico, en certo modo, porque antes falaba no Villanueva de, de como, eh, como expresar o paso do tempo na, na arte, no? eh, na literatura é moi difícil. No cine é un pouco máis fácil. No? Eh, hai mestres do cine, como por exemplo Héctor Escola, que son capaces de contar toda a historia de Europa simplemente filmando eh, os bailes que se bailaron en París entre, 19, entre, entre 1920 e eh, 1960. É unha película que se chama Leval, non? eh, donde ves unha sala de festas parisina como se vai transformando e ali está toda a historia de Europa está a guerra da Arxelia, está a guerra mundial están todos os cambios nas, nas, nos hábitos amorosos bueno, no, cine, no cine eh, ten esa ventaja no cine, un, un, por exemplo metes unha música ven unha película de Woody Allen mete cantando a Carmen Miranda o canto do pregoeiro é xa es, estar nos anos 50 non eh, claro, na literatura é un pouco máis complicado tens que, tens que facer un traballo lingüístico de, de, de algún modo que de algún modo eh, convenza o, o arrastre o lector a ese, a, a, ese a, a ese pasado, non? Bueno, eu creo que tens que estar dentro do idioma eu creo que o que é moi difícil é escribir fora do idioma non? entón, claro, tú tens o mundo de de cando estabas en Ourense ou Coles, non? tens os sons, non? comeu os dez primeiros anos en en Vida Nova pero xa a miña adolescencia foi en Vigo é dicir, en, en Castelán non? só escoitaba os meus pais entón, claro eh, o idioma hai que buscalo e hai que buscalo na tradición escrita hai que buscalo na xente que o fala ben e por suposto na literatura portuguesa e brasileira, non? Mm -hmm. mm. Pois, pues, sí. non sei se me mágo... Non, e preguntar a Regis o que elía eh, estes días preparando a a charla de oche. Eh, que hubo un momento en que ti tradu traduces, cre, un libro castelán, non? Ou escribes un libro en castelán, ora sí. non lembro. Sí. Escribí un... e dicías que era un pulso xusto lingüístico, non? Porque todo o mundo che dicía que unha das potencialidades da túa literatura era a lingua e ti querías probar se si en castelán ese pulso eh, bueno, e pareceu-me moi interesante ¿no? logo desistiche xa ¿no? si, sí, no, a ver eh, a mí escribe unha claro, cosa que resulta moi natural pero é verdade que escribe unha novela que se chama Bajo de Marbellas Estrellas directamente en castellano eh, e que eh, levou o premio Cidade de Salamanca a pesar de ser presidente daquel xurado Ricardo Senabre, que era naquel momento o terror dos que escribían mal castellano, non? Hai varios escritores galegos que escribiron en castellano crucificados por Ricardo Senabre. A min, en cambio, eu puxome ben e deu mo premio, así que creo que me defendín bastante ben no, no, no asunto do castellano. Eh, pero, efectivamente, que pasa co esto do idioma? O idioma eh, como a literatura e eh, o mundo en xeral é moi poñetero, pois hai xente que igual que cando hai directores de cine que que lle, que lle dicen que fotografía máis bonita, querendo dicir que, que a película non lle interesou nada, ¿no? sí. Eh, pois pues tamén hai xente que di dice, non, non, a lingua é unha maravilla mm. entonces entón, eh, entonces, claro eu dixen, bueno, pero vamos a ver que eu podo escribir en castellano podo escribir en portugués, e se me poño se vo todo un par en Roma, escribo en italiano ¿no? entón e eh, o, o dominio do idioma claro, evidentemente nunca posiblemente non alcances o mismo dominio en eh, un segundo ou no terceiro, ou polo menos terías que terías que votar moitos anos. Hai un exemplo, hai casos extraordinarios de escritores como que conseguiron emigrar de, de, da, da, casa do ser, porque a lingua é a casa do ser, non? Según a filosofía alemana, pero por exemplo, hai o caso máis extraordinario é Mr. Vladimir Nabokov, pa min o mellor escritor do no século XX, non? Eh, e é un señor que marchou a anos de Rusia, e foi privado e eh, non xa do seu país e da fábrica de chocolate da súa infancia que é un asunto moi importante tú mesmo uh -huh. de Ourense o que uh -huh. recordase como cheiraba a, a fábrica de chocolate e los remedios cando mm. iba a salía bueno, pues, eh, este Vladimir Nabokov foi privado da súa lingua realmente non? e, eh, e eh, aínda que durante uns anos seguiu escribindo en ruso nos medios dos rusos blancos exiliados eh, escribiu obras, obras extraordinarias en Berlín, en París pero logo chegou a Estados Unidos e tivo que facer as súas grandes obras Lolita, eh, Nin máis tarde xa estando en Montré en Suiza, pois eh, Ada, e eh, escribir, tuvo que escribir directamente en inglés e no? eh, eh, claro eh, fixe un esforzo extraordinario e conseguiu escribir nun inglés extraordinario eh, non, sa non sabemos que pasaría se si, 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 escribise todo eso en ruso no? eh, probablemente pois, pues, fose máis en algúns aspectos máis máis rico o idioma, non? Pero, desde logo, conseguiu eh cun un, cun traballo ímprobo, eh converterse nun escritor inglés mellor que os escritores que tiñan que a maioría mm. dos escritores que que teñen o inglés como lingua nativa. Eh, pero claro, para iso hai que ser un talento extraordinario como, como, este, como o Mr. Nabokov, e eh, que hoxe é un escritor pois, pouco lido ou denostado, porque a xente cree que por culpa del existen bares que se chaman lolitas, donde hai adolescentes e menoreros que van ali a ligar con rapazes de 15 anos, cando resulta que Vladimir Nabokov é un señor que eh, tivo unha vida eh, castísima, diríamos, non? solos osetec todos os biógrafos máis escrupulosos só conseguiron probar de que tivera unha infidelidade en todo o seu matrimonio, que durou non sei cantos anos, cosa que na súa época e circunstancia, tendo en conta que viveu solo en París moitos anos e demais, e separado do matrimonio, parece incluso unha fazaña, non? O entón, un individuo que viveu toda a vida coa muller, que lle dedicou todas as obras a Vera, que a mí xa me resulta incluso un pouco empalagoso, non? Porque sempre a Vera, a Vera, a Vera, ver, non? eh, xa me sona un pouco a... Como Carpentiera Lidia. No. Exactamente, non? Pero xa... Eh, eh, pero a, a un señor que tivo unha vida acrisolada de exenta de vicios e tal, pero claro, pasou a historia como unha especie de propagandista da, da pedofilia, non? Porque, porque escribiu unha novela que é Lolita, na que o personaxe principal... Eh, por suposto non está presentado como un exemplo moral eh, en absoluto, mm. non? sino todo o contrario o que ocorre é que é unha obra eh, tan boa que incluso tratando un tema tan vidrioso e tan eh, tan, tan, tan inmoral, digamos, ou tan, ou tan amoral, pois pues resulta, a novela resulta igual interesante. Eh, pero bueno, é que eso hai hai obras, eh, en fin, todo, todo o xénero policial está cheo de ensaladas de tiros, de mortos, de tal. Eh, bueno, eu creo que hai un problema moi grave hoxe, xe que rixa a moral da literatura, é dicir, como se a literatura tuvera que responder a un criterio político ou ideolóxico ou moral, é dicir, isto é, digamos, a entender as cousas do revés, non? E podese falar en, en, nas literaturas próximas a nós de unha literatura politicamente correcta que non é máis que a predica do calvinismo laico, non? como unha especie de catequese ¿no? Sí. literatura non? edificante si, sí, bueno, é sopo, non? é sopo, non? entón, claro eh, mata o esencial da obra narrativa neste caso, non? que é a sorpresa non? é o taumacei, non? a sorpresa, o asombro non? entón, claro escribir en claves morais en todo caso, a moral ben dispois, é dicir, é unha obra tan fermosa que me incita a, non? O que sexa. Pero a moral a moral antes da estética non non é boa conselleira, non? Bueno, a ver, hoxe en día o problema que hai é que se pode xugar un autor incluso antes de lelo, quero dicir que eh, ou, ou porque lees unha obra e, e, e podolle facer a ficha policial o, o autor, non? Hai xente que hoxe lee unha obra e dice este señor é, ou esta señora é, é o que sea, non? Pero, pero, pero é que de, en, en ese caso, pois imagínate, que pasaría pois con autores como Batalle, non? Se mm. si colles unha obra de... Se si, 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 eh, si, si colles un autor como Batalle, pois, pues, eh, que si sí, as súas, as súas obras con é un mosaico de horrores, non, de tal, eh pois pues, que de, de que detelo directamente, non? Eh, a pesar de que o tío non fixo ningunha en persoa, non fixo ningunha tropelía, pero claro, resulta que escribe unha unha historia do eh, do ollo onde mata un crego en Sevilla eh, despois de torturalo, etc. Bueno, entón, é un, claro, é unha, un asunto eh, que podría, podría perfectamente mm, aplicarse o, o, se alguén que o, que o, que o se, se, alguén confunde os personaxes co autor, este señor teria que ir á cadea, ¿no? eh, pero eso, o ese é o gran problema. Eh, ti contaxe unha vez que lle recomendaras unha obra miña a alguén, unha amiga, sí. entonces a amiga dixo, "No, pero este non me gusta porque este non é feminista." Este autor, porque sale unha puta na, no, no conto, na, no... Algo así. Entón, a pregunta que me falo é, pero como sabe esta muller se eu son ou non son feminista se non me coñece de nada? É dicir, que ninguén pode deducir se eu son feminista, socialista, reaccionario rural, supremacista galego, miliciano de Michigan, nin nada, lendo as miñas obras. Porque que, que as miñas obras non son o meu retrato ideolóxico, nin os meus personaxes son a miña mascarita non de, de antroido, Non? É dicir, que, que precisamente pois, te cando te posa a escribir, eh, intentas que eh, eh, ser honesto co o, polo menos eh, cando expoñendo un fragmento de vida histórica, non? E se resulta que que xe, que, que no todo no mundo que te viviches, pois hai hai, hai un club de, de estrada, pois bueno, pois de, de, de pero pois o club de estrada, non? E que, eh, esa está, non? Eso non, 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 non existen os clubs de estrada por culpa miña, que se for, <laughs> se miña vontade, pois pues, non existirían, pero entón, e eh, eh, o problema que hai é que hai moita xente que non quere que utiliza, non é só por un programa de propaganda, que tamén. Hai moita xente que cree que se si, se ten un neno non pode ver ni siquiera o a película daquela do o rapaz do rapaz de, de Chaplin, porque é moi triste, non? Xa non che digo, outra película máis dramática, non? O sea, que hai xente que cree que se si tú lees solo literatura edificante e este é o mismo que crían, supoño eu, a Igrexa de Santiago, que tiña unha biblioteca aí na, nas casas reais que se chamaba de buenas, lecturas, ¿no? Bueno, entón, hai xente que cree que solo, que solo que se, que solo, se, se, a xente lee solo buenas lecturas, pois eh, desaparece o pecado do mundo, ¿no? Eh, por ensalmo, digamos, ¿no? Entón, eso eh, a mí sorprendeme que a xa xente que, que utilice esa táctica da avestruz. O sea, a ver, personalmente, eu entendo que ti non lees unha cousa que xe resulta desagradable, non me interesa, xa está, non? Eh, por exemplo, o recordo de Rapaz, eh, cando fun ver unha película de Fellini, eh, que, que, que me sorprendeu que alguén me dixo, non, eu sou novexo porque non, porque, porque claro, salen escenas grotescas ali de Roma, non? De, eh, entonces dicía, non, eh, que eu díxome unha persoa que dice eu non vexo esa película porque xa sei que hai moita porquería no mundo, pero non quero tela todo o tempo diante dos un nefres. no Bueno, perfecto, pues, pois se, se non queres velo, non o vexas. Non? Ahora, eh, eu eh, quero ver a película de Fellini porque, aparte de ver, se, se, se vexo a Marcor, si, sí, vexo efectivamente algunhas cousas desagradables, ali, eh, dependendo do punto de vista de cada quen, non? Eh, pero tamén vexo unha cousa poética, vexo unha infancia maravillosamente recreada, vexo unha saudade que tiña o autor pola cidade de Rimini eh, impresionante, converte Rimini nun paraíso, non? Que cando se tivas a Rimini, o único que hai ali, pois, é o hotel donde, donde se suicidou Pantani, o ciclista, non? Porque mm. prácticamente non ten, non é como Rávena que está cerca, que é, bueno, pero, pra, pero ves o Rimini de Amarcor, e eh, gustaría eh, che estar ali, non? É un, é un paraíso ah, perdido porque está lo vendo cos ollos do neno que foi Fellini e que ainda vivía eh, dentro do vello ou xa do adulto que, que filmou esa, ese amarcor, non? Ese, eses meus recordos que é como que é como en dialecto que significa o título da, da película que despois hai algún elemento desagradable? Si, pois sí, claro, porque na vida hai cousas desagradables, dali hai hai unha hai un gustío de Mussolini que lle fan beber aceite de ricino a un a un inocente, non? Mesmo pode, mesmo pode suceder que unha escena sexa desagradable para un e sexa en un pa outro, non? Eu, por exemplo, lembro que foi no Cineclub Padre Feixó, eh que era un Cineclub Benemérito que había en Ourense, no que vimos todas estas películas que non se vían no cine comercial nos anos 70, non? e ademais no local dos salesianos que deixaban o local dos mm. salesianos de Orense para pa ver esta película El, lembro de estar vendo a Marcor eh, e ao lado había unhas rapazas do Armoza da miña idade que teríamos taza 6 ou 7 anos eu xa entraba, tiñase un bigotito total entraba nas películas de maior de ozoito e cando tiña taza <laughs> eh, Entón, sorprendeu-me que na famosa escena da estanqueira da Marcor, non? que é unha especie de Venus de Willendorf ali, pois, eh, que que de repente hai un rapaz que se ve que se ve afundido debaixo dunha de montaña de carne, etcétera, non? Bueno, que que eu, claro, eu estaba eu era, un, era un mozote da época franquista de dun instituto masculino onde había separación de sexos e tal, así que supoño que estaría vivindo unha especie de epifanía joisiana, non? Mm. Eh, pero de repente escoito que unha rapaz dal dillo unha outra. Pobrinho. <laughs> Eh, entón, ese ten un outro punto de vista, non? Eh, diferente, resulta que, eh, dependendo de como se mira a escena, pois pues podía ser un, un pobrete ou un, un, un abuso do, do rapaz, o ou, e, Candeo estaba pensando, dice, bueno, pois pues, que en vez de a min ali no estanco aquel, ainda que non fumaba do tempo, non? De, eh, de momento, non? Pero, entón, eh, ese, tipo de complicidade de, de punto de vista diferente, pois pues é o que ofrecen as obras de arte, non? Eh, entón, eh, resulta moi complicado... Eh, xudgar eh, ou moi reduccionista ou moi empobrecedor e eh, intentar aplicar de un criterio moral a priorístico non? eh, outra cosa bueno, eu creo que é o erro de pensar de que o, que, de que o tema fai a, obra de arte non este é o que decía Karl Kraus non o, o que vive do tema morre co tema e o que vive na lingua, da linguaxe vive, vive para sempre non entón é un error que o tema sexa definitorio, non? É uh -huh. dicir, hai, a mí gustame moito o mundo inglés e hai novelas que son aburridísimas con nomes de maravillosos, non? Uh -huh. E, e o mellor, pois nunha obra túa, pois, pois non sei, eh, aparece un bar de mala morte, e mulleres e homes máis ou menos de vida baixa, eh, de, de rasgos naturalistas, non? As estou pensando en Zola non? Uh -huh en principio ese mundo non é meu non pero está tan ben descrito que me ten que gustar é como se si llevou reclamar a Baudelaire que, que escribir as flores do mal non mm. entón xe hai o, o, que vos decía eu antes non unha especie de calvinismo laico non onde todo está, ten que estar ben non mm -hmm. e hai unha estética do mal mm -hmm. non? E, e o de o corazón das tebras, non? a mal, ya hai un mal, hai un mal, que é peor, porque non supera a estética, pero hai un mal. Eh, por, entón, eh, por exemplo, eh, pois é... Eh, Eu creo que, que en un exemplo extremo eh, desto é, a película que fixo Pasolini basándose en textos de Sade que que é a Saló. No? Sí. esa película é insoportable. É unha parte moi considerable do público, casi, casi me incluyo nela, non é capaz de vela. No? Eh, eh, pero é eh, probablemente a denuncia máis radical e máis acabada eh, do fascismo que, que hai. Mm. Eh, por que? Pois pues porque efectivamente o, a literatura de Sade, que é onde se ve, porque Sade é un señor que está preso, outra, está posiblemente o prenderan injustamente, pero eso non ten nada que ver, o caso é que está preso e entón ali convertese nun, nun malévolo, fa nun, nun que é capaz de crear eh, un imperio do mal eh, ficticio, pero que, que é terrible porque é a, aí ves eh, que, o, que o instinto eh, digamos sin, a, sin un malestar na cultura que dice Freud, é decir, sin unha certa represión, se si ti consideras que todos os, os outros seres humanos son eh, instrumentos do teu placer, etc., pois iso é exactamente o fascismo. Non hai outra... Mm. Entón, eh, me pareceme extraordinario que, que efectivamente eh Mussolini fora capaz de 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 denunciar -o a República de Social Italiana de Mussolini a través de un texto de Sade, ¿no? Eh que a mí que, que, que é qué a la película. Bueno, pues ves un poco eh unha vez que marchaste non? Porque no si no eres capaz de de, de vela, non? Que eu a verdade é que non non coste vela, non? Pero claro, estamos falando de un caso xa extremo, ¿no? De de límite, un caso límite, ¿no? Eh Pero, bueno, eh, é, eh, eh interesante que exista Sade, porque así sabemos o, así sabemos o que hai no, no pozo negro da alma tamén, ¿no? sabemos o que hai, o sabemos, conocemos o mal. ¿no? Eh, de feito, hai un capítulo entero de, de, que, de, de Camino Home Rebelde, que está dedicado a unha crítica de Sade, onde, efectivamente, explica, explica pois, pues, eh, eh, que iso é o, a metáfora do, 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 fascismo, os instintos a solta, non? A, e eh, é, é moi aleccionador, como son aleccionadores moitos contos infantiles que, eran, que, son, que son en realidad contos de terror, ¿no? pero son aleccionadores porque, eh, porque explican os, os nenos o, o que existe no mundo. Eu cando lín a que a primeira, a, cando estaba na, na pensión almirante Bembo de, de Illa do Tesouro, pois, eh, pois pues, claro, estaba, estaba, había os personaxes vos que protexían o rapaz, a nai, o doutor, o amigo mm. e tal, pero había tamén os piratas, eh? E os piratas, pois resulta que é interesante saber eh quen son os malvados, non? E eh, para min, por exemplo, John Silver ou Longo que é un personaxe malvado e a vez eh, non é tan malvado, pois eh foi foi moi reconfortante porque coñecer un tipo eh tan tan complexo e que era por un lado malo, pero por outra, é ambicioso e avaro, pero que por outra parte era capaz de de sentir empatía por un neno desamparado de protexelo eh, e ademais, pois, pues, para foi un herói porque ademais descubrín eh, inda de propina que un tipo con casatas era capaz de tumbar a tres ou catro piratas entón, claro, isto para era unha <laughs> eh, non sabía que as, que as casatas eran un arma de, de destrucción maciza, non? hasta que lín a hasta que vengo caso. Entón, eh, bueno, eso, agora ao mellor habría que expurgar, agora, ao mellor, se si hai unha edición da de IA do Tesouro, igual se expurga se expurga o pirata, pero... Bueno, hai universidades americanas que están que están censurando a Ilíada obras de Shakespeare sí, claro. eh, Dante cambia-se bueno, polos discursos de Rigoberta Menchú con todo o respeito Shakespeare seria terrible, Shakespeare terrible porque sí, sí, que, bueno, Shakespeare é unha colección de, de sí. desastres de Entón, claro, estou pensando, por exemplo, na vida apoteósica, Claro, eh, eh, poñer ese libro como referente para os turistas acababa o seu turismo, porque aparecen aí os baixos fondos, sí. non? Mm. E eh, é eh, todo un libro, é eh, eh, todo menos un parque temático, Santiago, é es dicir, está fervendo, non? Fervendo, non? Desde a primeira escena que hai moito de, hai moitas lecturas envieito, non? Moitísimas lecturas, son un, un pozo de lecturas moi fondas, Entonces, na primeira escena, bueno, é un que anda en muletas, eh, molesta a xente, entón a policía ten a manía de leválo ao pedroso e deixalo ali cas muletas. Entonces o home baixa vociferando, esberrecando, non, cara cidade. Ben, iso é un, unha chiscadela a descende Moisés de Follner, non? O que pasa que o é moi humilde, e, eh, e eh, fai no case deixando aparecer a cousa sen, sen orgullo, non? E, eh, fai no a modo de, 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 de broma, non? Pero é unha broma moi seria, non? As bromas en vieito son moi serias. E eu creo que a veces a crítica eh, separa, bueno, claro, a risa pode ser un, un elemento de estudo filosófico, desde Bachtín a Aristóteles, eh a a versión, non? Ten un libro sobre o riso, non? Entonces, si o sin si si o riso é algo inmediato co que te encontras, o problema é non e non buscarlle interpretación ese riso, ese humor. Entonces estamos no de castelao, detrás do humor hai sempre algo tráxico, non? Entonces, que pasa? Bueno, o o humor é unha especie de maneira de sobrepasar o tráxico para sobrevivir, non? Ou para termar da dor, non? Entón, se si, che fai gracia a situación, pero non ves a, a, o fondo tráxico que ten, e o valor que ten de enfrentarse a eso e sobrepasalo, quedas na cáscara, non? Entón, a veces nos libros ven, bueno, literatura humanística, vieito, iglesias, bueno, pero hai máis cousas aí, non? hai un mundo. Tamén podemos falar de, do libro sobre o riso na retórica de Aristóteles, non? E as consecuencias incluso teolóxicas que ten eso, non? Ou en Rabelais, ou en Suiz, ou en Esterne, non? Entón, claro, a risa pode chegar a rozar a metafísica, non? Bueno, a risa, a ver, a mí nos, nos libros, hai un libro de texto que dice que efectivamente eu son un humorista, pero eu supoño que o ponen como un insulto, pero a min non é que me no, no, no me insulto, ao, ao contrario, me parece me parece ben porque eh aínda que supoño, quero su, machino que queren meterme no saco, pois eu que sei do deste tipo de literatura tan que hai en glosaxón, a que é de humorismo tipo Will, non, o sea, da que sí. bueno, é que é máis home, eu exactamente eso non o fago, pero pero eh, eu creo que o humorismo eh, é trascendente, porque non é simplemente un velo, que tamén, para forrar o lector os aspectos máis crudos ou eh, tal, senón que eh, algo, eh, antes falabas aquí de Pasolini, a Pasolini preguntaba unha vez por que fixera a Teología da Vida, por que fixera os contos de Canterbury, as Mil e Unha Noites e a outra película de, de Camerón, e o tio contestou eh, con a frase moi breve, dice, pola gioia dos trovadores provenzais, por o gai saber, por a gai a ciencia, por a alegría, por a alegría do que aparecen a nos trovadores promenzais, pero que non só aparecen nos trovadores promenzais, aparecen as mil enguanoites, no de Camerón, nas cantigas de Escarnio e Maldicer, hai toda nas marxes da literatura eh, universal, nos goleardos, eh, existe esa, esa alegría, esa que, que en italiano sona máis forte, porque é a joia, non? Sona máis, pero é eh, ese gozo, é, eh, é máis que alegría, é gozo, entón, eh, eso ten que ver cun asunto moi trascendente que é o encantamento do mundo o encantamento do mundo, porque que sin a joia, sin a alegría, por exemplo, a novela das Morga, sin a joia, sin a alegría, pois sería unha novela tremendista, de cela. Mm. Eh, sin máis, non? Sería o Pascual Duarte. Que ten, que añadiu Blanco Amor eh, a iso? A pesar de que escribiu as Morga, despois de presentar en Buenos Aires a familia de Pascual Duarte, o sea, que a idea de escribir as Morga veulle de, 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 de que leu a cela antes, non? Bueno, pero que é o que pois lle añadiu Blanco Amor? Pois añadiu a joia porque os personaxes de ainda que son os desgraciados eh de, algúns hasta que a, criminosos e que acaban todos mal, é unha tragedia grega, unha tragedia que, que, que morre a todo apuntador, etc, pero eh mentras dura a xornada de 24 horas, eh, aparte do alcoholismo, dos excesos, da orxía e tal, o que hai, sobre todo, é unha alegría insobornable. É dicir, aqueles señores, aqueles seres eh, precarios, eh, eh machacados e eh, demais, eh, non ceden, no non ceden o pecado da tristeza en ningún momento. No? Mm. E entón, eh, mantéñense sempre eh, nunha especie de alegría salvaxe. Eh, Por certo que na película que eu fixen de, bueno, que fixen os diálogos, que é a de Ignacio Vilar, vese isto, pero ainda se ve máis claro noutra versión de das Morga, Feita este en castellano que fixo Gonzalo Suárez e que se titula La parranda, La parranda, ¿no? A película, Digo que se ve máis claro porque aínda que a versión de Suárez é máis infiel en outros aspectos á novela, no? Pero neste aspecto da joia, da risa, si é é, é da é do encantamento do mundo, si é fiel porque recorda a versión de de Gonzalo Suárez, recorda moito a certas películas de, de Pekinpa, porque Gonzalo Suárez foi o introdutor en España de Pequimpa, non mm. acompañou, non foi amigo del, aturou as borracheiras e tal, e, e cando tives, pois eu que sei, as películas, algúnas películas de, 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 Pekinpa, como Grupo salvaxe ou, mm. ou Trae de má cabeza de Alfredo García e tal, que están xa de barbaridades, non? De, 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 de tamén un mundo, un mundo bizarro, non? De, pero eh, teñen unha cousa en común coas morga e é que tives eh, no grupo salvase aqueles señores que que, bueno, que van a morrer ametrallados por un, por un exército mexicano eh, pero que de repente pues, empezan a pasar unha botella de whisky eh, e eh, soltan unha risada pero unha risada casi metafísica non é unha mm. cousa eh, que, que está inmotivada non, non se ve claro por que rin tanto non? Bueno, eh, pues, eh, aí a risa é algo máis que eh, é algo máis que un chiste do Club da Comedia é a joia que, que decía Pasolini, ¿no? eh, Pasolini de feito pois pues, é un víctima, foi unha víctima da joia porque porque digamos que que pa el, porque cada un busca onde a busca, non? El buscaba nos ragazzi de Vito dos baixos fondos de Roma, que eran moi perigosos, non? Eh, entón pois pues, é un mártir, en certo modo é un mártir da é un mártir da Gioia non? Eh, e Blanco Amor pois pues, non o foi porque non lle cadrou, pero realmente é un espírito afín, non? É un espírito afín. El tamén eh, encontrou Ragazzi de Vita non en Roma, senón en Ourense, e hai esa, esa joia. Entón, para min humorismo pois non, é, non é un chiste, eh, senón que exactamente é exactamente o que nos queda, a única posibilidad que temos de manter o encantamento do mundo. Eh, é dicir, de, non, de, de non vivir nun mundo totalmente desencantado en un nihilismo absoluto. Porque di un clásico castellano, no hai maior pesadumbre que a severidad fingida. Bueno, exactamente, claro. <laughs> bueno, en esos procertos ourensanos que ti, eya somos ourensanos, temos unha vantaxe e é que eh por designio, non sei se xenético, xeográfico e demais, así temos, como hai outros povos no mundo, eh que temos a encomenda de sermos frívolos non? Eh porque no mundo está dividido entre homes calcados e homes eh, lixeiros, non? Eh persoas lixeiras, non? bueno, por pues nós eh, como temos os orensanos temos eh, temos aí temos a encomenda eh, de sermos un tanto frívolos, non? Eh, Blanco Amor di, lo propiamente orensano es no permanecer mucho tiempo en la gravedad. Descansemos pois, pues, <laughs> non? Entón, eh, a min pasa, a min pasa eso, que, que me ainda no momento máis tal, pois pues, de vez en cando sabe en dan, ainda que a, a, historia que estou contando sea trásica pois pues, son incapaz de permanecer moito tempo na solenidade, porque a, a solenidade eh, moitas veces eh, non é máis que estupidez eh, non é que sea máis dramático ser solenne que ser tal a solenidade moitas veces é cousa do que os brasileiros chaman un pernóstico que, e en nos chamamos un parauta que é un tipo que se cree moi agudo pero en realidad é un parvo non? Eh, bueno, pues, eh, entón eh, dai, que, dai que non me considero ofendido cando me incluyen no humorismo non? Eh, Sí, porque, no, é que chama atención que, isto de poñer etiquetas, porque claro, teñen que encher unha base de datos, un programa, uns autores, non? Eh, sí, sí. Entonces, claro, pois pois pues, bueno, vi ese humor, o relato humorístico, o relato tal, o relato tal. Bueno, pero a ver, eh, ten que haber de todo. Uh -huh. Non? En todo caso, escolle os vos. Quero dicir, no, no sistema educativo fai falta un canon. Eu creo que o dieito ten que estar... Bueno, o mercado, rando. o mercado ten a desgracia de que obriga a encasillarte, non? Eu claro, sí, sí, eh, pero... pero, pero claro, non ten sentido non ten sentido eh, esta especie de, de numeración como de supermercado de 200 autores e cada un que a súa etiqueta, non? Eh, bueno, entonces, sí, non, eh, Habrá que ver a calidade da obra, a etiqueta, non? Sí. Bueno, a mí, a, mí vez, a primeira vez que eu, como primeiro libro co que debutei, era un libro erótico máis que pornográfico porque uh -huh. realmente había máis máis luxuria verbal que, que da outra, non? Eh, porque era case unha imitación de, do capítulo oitavo de Paradiso de Leza Malima, non? Máis que uh -huh. máis que da literatura pornográfica de Miller e tal, pero recordo que un autor galego eh, que non lle poño nome, colega, non? Eh, meu me dixo, así que tú eres a nosa mais Nin. E dixen eu, pois si, sí, serei, por que non? <laughs> ¿No? Eh, entón, eh, si, si te ven, si te etiquetan unha cousa, pois pues, é máis fácil... Sí. Eh, eh, é eh, claro, no mercado pues, o mercado necesita etiquetas pero o mercado, o, a etiqueta sempre é moi complicado ponerla, eh, porque porque que é a literatura, a literatura humorística que é, pois, o, a, la, miña familia e outros animais, eso sí é, unha, un xénero literario pero, pero non sei, Mark Twain eh, tamén pode ser, pero non é só, non é só humorista, non? entón non sei, é unha Eh é unha cousa un pouco complicada, non? O de depende, bueno, hai xente que bueno, o, o, un dos meus libros preferidos é o Tristram Shandy e podes acabar estancando coa risa, non? Eh, sí. sí. por exemplo, non? Bueno, é Gogol, Gogol a Alma Morta, sí, é unha obra cómica sí. en o, Eh, o propio Valle-Inclán, non? En divinas palabras, nas comedia, nas comedias bárbaras. Eu creo que por exemplo, hai estuve empezando así en autores que, que poden estar así no centro do teu interese, non? E o, o dos primeiros que me veu a cabeza foi Valle Inclán, non? Ese sí, mundo, ese que... mundo sin límites das comedias bárbaras, non? O mundo rural que é capaz do mellor e do peor, non? E... Mm. Eh, el ruedo ibérico, por exemplo, tamén, na cuestión política, a ah, esa frase que te é terrible de a decoración é o ideal da, da clase media, non? Sí, sí. Bueno, eso non é que inventaré, é que hai unha frase de, da, da María José Cantudo, eh? por citar unha autoridade, non? E tal, que dicía, cando me aburro, tiro un tabique. Non? Eso saliu en entrevío, en algún periódico. <laughs> o sea, quer dizer que, que me parece unha reflexión eh, que resumía unha época, eh? o sea, quer mm. dizer que, que parece unha broma, pero, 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 pero é un asunto miserio, non? Sí, bueno, a, a, clase media queda mal parada na tua obra, hein? Así, é unha cousa curiosa. Eh, eh, destacan polo mal as parellas eh, desordenadas, experimentais, non? Eh, entón, claro, nunha, nunha lectura inmediata, sin, sin reflexión, bueno, este home preocupa este tema. Eu creo que é o que decíamos da, do humorismo da cara oculta, o que hai aí é unha especie de reclamación por a falta de amor ou por a ausencia de amor ou a ausencia de fidelidade, non? En ter certa maneira a integridade do home e da muller, non? O sea, son, son parellas eh, estrafalarias, non? Estou pensando na de... Estou pensando nunha que hai unha que, ase... que se achega a un precipicio. Lembras esa escena? Sí, sí, sí non? Eh, sí. como se chamaba o personaxe? É un conto, é un conto de que... é un conto de dun libro que se que de, se chama Amor e a música lixeira. Así, Amor e a música lixeira. Era unha parella para divorciarse, me parece, non? Bueno, unha parella eh, en crise, sí, que... En crise eh, creo que hai unha morte, non? Sí, sí hai unha morte. Sí. Sí. Hai unha morte. Entonces que... dices ti, claro, isto é un xeito de lamentar eso, non? Claro, se si a les enclaves, se si a les enclaves ideologizada pero sin ideas non pois quedaste no Eu son dramas a ver o mundo o que se pode escribir actualmente non son tragedias gregas porque as tragedias gregas incluían os deuses non pero uh -huh. eh, o que podemos escribir pero agora é dramas eu procuro non escribir melodramas porque os melodramas eh, teñen máis éxito, eso sí, non? Eh, agora uh -huh. a última versión dos melodramas exitosas son as, as telenovelas turcas non? pero uh -huh. o problema do melodrama e que é sempre moi pobre argumentalmente, porque sempre é o mesmo argumento. Non? Eh, eu creo que na, na conversa que tivemos aí na casa, ainda que como moi longa non poderon incluíla, eh, pois eu comentaba, cando falaba de do que lia de Neno e tal, pois a parte de Stevenson, pois tamén lía novelas de vaqueros, e tamén lía as novelas de Rosas que lia a nai, no taller de costura, e as fotonovelas de Sautier Casaseca, de Carlos de Santander, de, de Corintellado, etcétera, Eh, entón, claro, eu non podo ver unha, unha, unha telenovela brasileira ou, ou, ou turca, non porque teña nada en contra do que diga ali, senón porque me resulta eh, eh, sempre a mesma historia, eh, é unha variante sempre da, da cincenta, non? Eu, do conto da cincenta, pero eh, con, con moi pouca con moi poucas variantes, con moi pouca riqueza, é dicir, que realmente é a mesma historia, non? Eh, entón, eh, claro, eu procuro non escribir melodramas porque quedei vacinado eh, contra o melodrama eh, cando lia aquelas novelas no taller de costura da miña né? que unha collía unha fotonovela e, eh, que é o que xe contaba non? collía unha fotonovela e vía a montaña de, de Madrid, a Serra do Guadarrama, entón vías unha rapaza descalza e vestido sí. esgazado, correndo por unha estrada que ainda tiñan árbores ao tempo as estradas por, de a, por os lados, non? e de repente ves un foco na seguinte fotograma dun automóbil e no seguinte atropella a pobre da rapaza, non o e e logo enterámonos nos en na na seguinte páxina de que a rapaza fuxía, eh, era unha criada nun dun señorito que intentou abusar dela nun chalé da Serra Madrileña uh -huh. e entón pois pues, escapou, con tan boa sorte de que atropela un médico, non? Eh isto nos anos 60, isto nos anos 60 era eh, para de Corintellado, Sautier Casaseca ou pos autores de novelas rosas, era, era, un, era, algo, era algo moi positivo, porque eh, se si te atropellaba o médico, eh, se su, supúñase que, que ao final da novela casabas co médico, vestida de branco, na almudena, era, un, eh, bueno, era, era a historia de, de, do Príncipe Azul, non e das, unha historia de, de fadas e demais, non? E, claro, eh, Claro, se ma, si, de, si, de, si te atrope... o problema é que se eu reescribir ese melodrama non se me ocurriría que poñer no automóvil ningún médico, ningún enxeñeiro que, era o, o, que, se, que eran os salvadores da, mm. que había na, naquela época non? Eh, poñería, pois pues, eu que sei a un, a un vendedor de, de, a un paradeiro non? imagínate que te atropella un paradeiro eso, ento, en lugar de un melodrama, eso sería unha tragedia directamente non? Eh, e xa se viría abaixo todo, toda a historia rosa eh, bueno, e, a, e a, curiosamente hai pouco non hai moitos anos lin a mesma historia, pero eh, en lugar de ser xa unha, un, un, un médico, era un escritor, cosa que me asombrou, porque eso supón que o estatuto do escritor, polo menos do escritor de Barcelos Comercial, debeu subir moitísimo, sí. porque si no ano 60 a, un, a ti te atropella en unha estrada de Madrid un poeta, eso era peor que un panadeiro ou peor que un, vamos, que un escalorista eso xa era o desastre total vamos, era, era de bacle, ¿no? eh, entón por eso digo que, que, que o xénero rosa pues, non, a que non me, nun, nunca me cautivou ¿no? igual que tampouco escribín novelas de vaqueiros ¿no? eh, a pesar de que, de que lín, eh, eh, cando tiña dezano lía dos ou tres o día Eh? Houve unha época que eh, a min valeron de moito. Eu, eu aprendín a ler realmente con Silver Kane, co Ledesma, non? Porque lin, mm. linlle toda, toda a súa produción e, eh, eh, claro, eh, o feito de ser capaz de concentrarte horas e horas eh, de lendo, ainda que o que contara ali pues, foran parvadas, eh, creo que estimulou considerablemente a miña educación literaria. A parte que tamén che contei outro día que E eu descubrín a novelas de vaqueiros porque veu un electricista a arreglar unha palomilla no, que se estropeou nun poste da luz da aldea e era un tío que levaba un mono daqueles eh, azul nanquín non? e levaba a novela no, no bolsillo de atrás e o ir subindo, que subían con os ganchos que iban pegando así na tal, caiu a novela e claro, e durou un cacho a reparación da avería eu abrín a novela, empecé a ler eh, e era era devía ser en Oregón, porque había un bosque de abetos, había unha nevada, había unha muller tirada no medio da neve, logo viña un tío nun cabalo, un vaqueiro, rescataba, montaba no cabalo, levaba a unha cabana de troncos, facía un lume, daba unhas fregas, como as que daba a miña aboa, só que la dabas con aguardente, daba unhas fregas no lombo con, con whisky, En ese momento, pois, pues, o electricista acabou de arranxar a, a cousa, sacou, ripou unha novela e marchou, quedeime sin saber o nunca soube o final daquela daquela historia, pero pero bueno, quedou unha gran fame, eso sí que é motivación á lectura, ves? Eso, sí, eso, sí, sí. Una, eso, chamase motivación á lectura. Quedei quedei desexando eh, saber máis do que pasaba ali naquela naquela cabana de troncos. Vale, pois entón, eh, como parece que xa cumprimos o tempo, vou teño que agradecer, teño que non, non empecé agradecementos, termino por eles, primeiro a, a bueno, empezo por Pontino, eh, por Ricardo Arauxo, que é Pontino como a min, eh, nacemos no barrio da Ponte Mayor de Ourense, ou a Ponte Canedo, eh, e temos unha complicidade, todos os que nacemos na Ponte, eh, temos unha complicidade de, eh, que dura que durará para sempre, non? E, eh, eh, porque precisamente creo que, que que fixe un que fixo un retrato pois na, no que podía nos 14 minutos que que despoña moi moi ben feito, agradecérolle a Malores Villanueva que unha vez máis viñera frec, estivo na presentación do meu último libro antes da pandemia e unha vez máis viñera aquí a a loubarme, a Paulino que me aturou moitas veces falando de literatura <laughs> e, e que hoxe veu tamén aquí a a coloquiar a, a dialogar comigo a Fundación Casares que a gustavo, non? Que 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 bueno, que tivo o valor de volver a organizar este tipo de cousas, non? Que eu teño participado naqueles de Mariñán e en outras e agora este ano, pois, estamos aquí un pouco eh, de, casi militando, non? Porque como di un refrán eh, nese, nese, idioma popular que lle gusta tanto a Paulino, en ano de piollos non vale lavar a camisa, pero de todas maneras merece a pena lavar a camisa, porque senón, eh, eh, así que, ti que, xa que xa a lavar a camisa, pois pues, graciñas por, por acollernos aquí. Gracias a vos. E bueno, chegamos ao final, gracias a Malores Villanueva, a Paulino Vázquez, eh, máis ao autor, a Silvio Iglesias. Entón, eh, a Quedamos emplazados para mañá, que que as a última sesión está dedicada á literatura portuguesa e temos como invitado a Xosé Bialemoutiño. Eh vai ser as 11 da mañá, o sea que hai tempo para eh, madrugar, dar unhas voltas e, bueno, e conectar con nos. Moitas gracias e ata mañá.